O Concello de Boiro segue a reforzar os servizos sociais tanto a través de fondos propios como con partidas procedentes de outras administracións. O Pozo Social da Deputación da Coruña supuxo unha inxección de máis de 111.000 euros que permitiron a contratación de persoal técnico, pagos de emerxencia a familias vulnerables ou a posta en marcha dun servizo de atención psicolóxica. Por un lado, financiar personal técnico, realizar pagos de axudas de emerxencia para familias e persoas vulnerables, específicamente tamén unha cuantía considerable, preto de 8.000 euros para axudas de conciliación para familias con dependentes ao seu cargo, e especialmente que sí que nos sentimos máis orgullosos foi de financiar varios equipos de psicólogos e psicólogas para atender, por un lado, a aqueles adultos maiores de idade que non tiñan capacidade económica para facer eses pagos do servicio psicolóxico, e outro, especificamente tamén, a solicitude dos centros de ensino daqui do Concello, dedicado, un grupo de psicólogos dedicado ao servicio de infanto juvenil, para os menores de idade, que donde os seus pais pois non podían facerlle eses pagos, facíamolo nós desde servicios sociais, que a subvención está do POS. Destacan tamén as axudas á conciliación para familias con persoas en situación de dependencia, como o programa de respiro familiar cunha partida de 12.000 euros ou a compra de 5 grúas para o servizo de axuda no fogar. Axuda de respiro familiar, 12.000 euros, 6.000 euros a financiar medidas de carácter extraordinario, axudas varias que non se financian con outro tipo de servizos, pois así de memoria estou acordando pago de lentes, pago de un ordenador específico a unha persona con discapacidade e, bueno, tratamentos dentais non cubertos tamén polo servicio de saúde ordinario e, por exemplo, a compra de 5 novas grúas de axudas técnicas para axuda no fogar, para as familias.